Benvidos a Todo Mal, o programa que che alegra a túa miserable existencia. Cabeceira. Todo mal, vaime a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dos subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quéronme matar. Todo mal. Que tal? Como estás? Ben, fixeches a presentación de brazos cruzados. Sí, Se non che apetece, porque non che apetece que xogamos todos, é que, collemos e marchamos. dígoche a Vale? verdad. Eu hoxe hoxe é sábado, estamos gravando en sábado pola mañá. Estaba no meu sofá, almorzando, vendo unha serie toda de chill, tranqui, de buen rollito. E escribinlle a este señor por quedar ben, díxenlle, bueno, que esta semana non hai programa, non? Jejeje, esperando a que me dixera, no, porque eu tampouco teño ganas, tal, así que xa o faremos. E nesto dime, pero non quedamos en que gravábamos hoxe, eu, mierda! Eu quería estar no meu puto sofá rascándome o cu. Vou dar a miña versión. Foi así, O tal que non se cual. pode é un sábado pola mañán a unha persona que a mellor onte zumbou unha cantidad de birras entre unha e dos, non máis. E poñerlle no mensaje: a ver, que, chaval, hoxe non gravamos. E eu xa... Non foi verdad, pregunteiche, hoxe imos gravar, esperando a que me dixeras que No, non. no. Porque ti, cando hai que mandar audios para estas cousas, porque eu interpreto que se non gravamos, grito, estará a dormir la mona, claro. Entonces eu xa me poño en modo alerta, abro un ollo lejañoso e digo, sí, eu a tope con todo, o que me mandes. Hostia, claro, ao final estábamos os dous de acordo En que no, pero en imos que facer non. que sí. Claro, o sea, o que lle pasa aos matrimonios? Claro. Os dous No, están de acordo en divorciarse, pero siguen xuntos. Por qué? Porque non se comunican. porque non hai comunicación, é porque non se falan, entón non se entenden o tono Claro. de voz. Sí, señor. Bueno, aparte deso, todo ben? Todo ben que se pode estar un sábado pola mañá. Vale. Que non Eu... debería existir. O sábado pola mañá non debería existir. Debes te levantar e sempre ser as 2 da tarde. Non, é bonito. Pa que non viva. Para É o dormir. primeiro que vivo. Desde os 15 anos. Vouche contar outro mensaje que me manda a mí que me quedaron as gafas. Así andaba eu onte pola noite. Parecía que iba ben, pero iba un pouco torcido. Vamos contar outro mensaje que me mandou Carla. A nosa comunicación son WhatsApps moi puntuales, moi espallados, é dicir, faixe un programa principalmente gracias a WhatsApp, gracias a que non nos temos que ver e sobre todo non nos temos que oler. E estaredes pensando, claro, porque o Telehaiter non se ducha. Non. Aquí hai xente que ten moi bo aspecto e moi mal olor. Non sabedes que nunca fagamos unha gira por teatro para que o comprobedes. Podes interromper un momento? Non fais outra cousa, así que... Moi breve, eres un puto subnormal. Ahora sigue. Bien, gústame. Gústame que para insultar tamén tes educación. Claro. Gústame, xa que estábamos falando, a camiseta do Tiranosaurio Rex cunha corona. Sí, é unha princesa tiranosaurus que pon No, que carallo pon? É que de verdade non son capaz de lelo. É do dereito tampouco. Eres capaz? Prehistoric Beauty. É o que é a camiseta de Galloso. Prehistórico. Defínete moi ben, porque vas de princesa e eres un monstro. Venga, Sí. vamos co que me mandaches. Venga. Preguntoume, como sempre, que tal estaba. E eu, por educación, ti que tal? Eu nunca contesto, se me preguntan como estás, nunca contesto, poño ti que tal. Porque a xente é tan egocéntrica que non se dá conta de que non lle di contestaches e así non lle das que dicir mal e non lle das que contar. É que é unha forma de abrir a comunicación. Claro, pero moita xente dixe, eu ben, e minteche. Non fai falta mentir, chavales. Vos colledes e poñede, ti que tal? E non lle importa, aí te daste conta de que a ninguén lle importa o que ti lle dixas. Ti unha persona pregunta, ti que tal? Ti que tal? E xa se poñen a falar do seu. E isto foi o que pasou. Ti que tal? Contesta ella. Ben, mentindo. Creo que algún día me vai dar un ictus, pero ben. Si soy. É como a mensaxe esta que se fixo moi viral dun chat de familia que poñía: tía Paqui, que tal? Fatal, gracias. É un besito. Pois eu son esa tía Paqui ou tía, non sei como se chamaba, sabes? Que tal estás? Fatal, gracias. Non, ti é peor. Ben, vai me dar un ictus.
Pero ben. Pero lexos deso, quero dicir, eu Claro, estou joder. avisando. Eu estou avisando, porque claro, que as tonterías que digo, ao mellor está me dando, non vos dades conta, pero xa vos estou dicindo, atención, que ao mellor pasan cosas. Bueno, pois sí, ese é o meu nivel de... O meu nivel de estar ben antes das vacacións. Como é a vida, que xusto antes das vacacións é cando peor te pos. No, e despois pasa unha cousa moi curiosa, que estás nas vacacións e se che baixan as putas defensas e enfermas sempre. Hai que ser hijo de puta. O corpo, depois din, el cuerpo é sabio. No, el cuerpo é un cabrón. No, home, pero que tens que entender que tamén son vacacións por glóbulos blancos. Levan todo o ano poñéndote a tope para que non perdas un día de ir traballar, porque se non tes de comer, e o corpo eso sabe, e que se non imos traballar non hai comida. E cando chegan as vacacións, di, hostia, al fin, baixan o pistón, eles tamén van a bañarse A Tenerife. a Samil, bueno, así, a Tenerife os teus que teñen cartas. Os meus glóbulos blancos me quedan por aquí, van a Ribeira. E a jancha a enfermedade toda. Por qué? Porque a maldad non ten vacacións. Por eso o Zara está aberto todo o ano. Bueno, antes de nada, vouche contar Dou chuitos ou non? Ainda non, de momento non, creo. Non sei, a mellor son así os pequenos espasmos que estou tendo, non sei, bueno, é igual. Vouche contar unha historia, a ver se me acordo, un pouco que me contou a miña nai que me fixo gracia estes días, que me dicía que ela cando era pequena había un medicamento que lle chamaban, creo que Tolidón ou algo así. Era como unha pastilla rosa que sei que sabía a Dios. Entón, miña nai fingía que estaba enferma porque lle deran. Que eso é unha cousa parecida ao que facía eu cas aspirinas infantiles. Que tamén sabía que así super dulce, eran rosas, e desfacíala nunha cuchara e estaba dulcísima. Entón, gostei moito este concepto de facer todo enfermo para poder comer cousas ricas. Sabes, este rollo de ai, que triste estou, vou comer un helado. Sabes, que forzas para poder comer cousas ricas e sabrosas, pero que non che fan ben. Porque como hai... Eu facía carlicipaínas. Cos caramelos, eso que é o caramelo de... Sí. Pero ti sabes que os caramelos de eucalipto saben igual, non? No, a licipaína probaste unha licipaína en tu puta vida. Eso é un sabor espectacular. O que probou a licipaína non quere cocaína, O sea, dá un gusto, un placer, un de todo, eso é lo mejor que hai. Aparte veñen nun tubito, como os lacasitos. Eso tiña que ser... Que pasa, que vale 8 euros o tubo, creo, unha movida así. Tiñeno que vender nas tiendas de chuches, non? Claro, que é o máis rico que hai. A chuchería máis rica que hai é a licipaína. Ti seguro que eres desta xente que non puedo ver delante. Ti seguro que de pequeno eras dos que che gustaba o Dalsi. Eu vou confesar unha cousa, son o único neno de Galicia que eu entereime que era o Dalsi cando tuve en sobrinha. Eu dime as aspirinas de Bayer infantiles que dixeches antes, eso sí, recuerdo. Ahora o Dalsi, eu, ou que nunca estuve enfermo, porque... Porque teus pais te deixaban aí a lo loco, ceibo, en plan, o rapaz está deitado na cama leva 15 días, bueno, que era sono. Eu creo que nunca estuve enfermo porque non me queren nin os virus. Porque hasta para estar enfermo ten que haber un cariño, non? No, hasta para estar enfermo te tens que arrimar a xente para que che contagie. A ver se vai por aí a cousa. Tamén, claro. Pode ser eso. Así que, Ministerio de Sanidade, encerrades na vosa cama, cerradas contras, e nunca teredes nin gripe, nin vos morderá un zombi. Duas cousas que preocupan bastante. O sea, o que pasou na pandemia, non? Estás inventando aquí a pólvora. Bueno, esta xa é a historia de miña nai da semana. Que sempre conto unha historia de miña nai cada semana. Prometo que non é a propósito. Eu quero dicir que os pais fan unha cousa, ou polo menos o meu, e sempre contan as mesmas historias. Eu digo que de feito a min pásame isto, que ven os meus amigos e dime, joder, teu pai sempre conta unhas historias moi guais. E digo, no, o que pasa é que conta sempre as mismas e entón tenas moi practicadas. E a vos que vos las conta unha vez, parece vos, ai, porque o ves unha vez cada 5 anos. Pero eu que eu teño todos os días na casa contando a mesma historia unha e outra vez, que aparte, isto non sei se é mal de pais ou do meu solo, e dis, conteiche cando fun da mili, cando en Zaragoza, si, papá, xa mo contaches o da Guardia, si. O da Guardia que tuve que estar ali, si, que tu veches na Jarita 24 horas e despois pasou un coche, si, que pasou un coche. Sí, xa mo contaches. E di, vale, xa cho contei. E diste, bien, xa fei.
e procede a contarcho. O sea, el sabe, ve que yo dixeches que non, e el contacho igual. Pero iso tamén justa moito que as cousas malas. O sea, rollo, a miña nai gustalle moito tamén, miña nai fai moito tempo tuvo un accidente de coche, e gustalle moito, o sea, isto non é risa, pero gustalle moito recordalo e dicir, si morrera daquela xa non vos acordaba de hoxe de min, é como... É como, joder, podemos obviar este drama, sabes? Meu pai seguro que xa estaba con outra, vos non vos acordabades de min, sabes? É como... Ela, en plan, que me parece ben, tiñedes que seguir facendo a vosa vida. Pero, vamos, a ver... Como se pode ser tan nai e tan jalleja de reprochar algo que non pasou? O sea, estamos botando unha bronca por algo que non pasou. Teu pai seguro que estaba con outra moi cabrón. É que sempre está con outra e máis feliz incluso. O hijo de puta. E vos ni vos acordaba desde que tiña desmadre. Claro, vos desagradecidas do carallo que vos parín, que vos dei todo na boca e non vos acordar. E seguro que vai pa cama cabreada. Que hijo de puta. Que non pasou nada, coño. Se hai cousas para enfadarse, podemos non inventar. Hostia, tal cual. E gustame moito tamén que dixas nun programa aparentemente de comedia e dixas, isto non é de risa, pero, hostia, pois si non é de risa. Si non é de risa. Eu te digo que a priori non é de risa, pero joder, hostia. Pois quería decir que me interrompiches como sempre, porque non me dejas hablar. Non creo. Jode. Que os pais fan eso de contarche a mesma historia unha e outra vez, unha e outra vez, unha e outra vez. Isto, de verdade, a mí meu pai tenme contado historias os 7 días da semana 7, 8 veces. E, joder, psicológicamente é duro. Estou pasando un poquito mal, a verdade. Porque mentre tes 15, 16 son todas novedades, pero cando empezas a ter anos é como, hostia, isto outra vez. É que claro, pasa unha cousa que ti repíteche moito a mesma historia e eles deixan de facer cousas, deixan de ir á mili, deixan de traballar, sabes? E se está jubilado, está todo o puto día na casa, pois ten que tirar de historias vellas, joder. Sí, claro, non vas a facer as cousas. E para mí pasa unha cousa moi mala tamén, que me acordo. Teño esa mala costumbre de acordarme das cousas. Eu non. Claro, a ti pode contar o mismo 1000 veces e ti, ok, sí, cuéntame máis. Então, ti, creo que xo teño feito, de contarche unha historia que me contaches ti. Sí. Non sabes o que me contaron, tío. É que destes en plan, eso contei antes. Pero viches que fago unha cousa tan acostumbrado estou ao meu pai que che deixo acabar. Hostia, pero eso é unha putada, tío. Bueno, porque pero deixas recrear a profesora e depois ao final. Claro. Eso contei yo. Pero deixeiche disfrutar. É peor que che dixan e non che deixen contar, porque iso é verdade. Iso vou dicir unha cousa, pero agora a favor de meu pai. Cando queres contar algo a alguén e che di, xo sei, e non lle podes contar, ai, Dios, é como ir para follar e que ao final non, é como, ai, mierda, sabes? Quedas con unha sensación horrible. Pois o que quería dicir é que meu pai sempre conta as mesmas historias e de repente, un día, suele ser que andai ou xente de fora ou así, conta tremendo historión que non oiches en tu puta vida. Iso jódeme un mogollón, sabes? Rollo, tache contando todos os días. E cando foi comprar pienso para galiñas e que lle viñeron 2 kilos de menos, eso contacho 15 veces. E o día que se tirou en paracaídas dun avión para outro e despois untou nun jeep con Sharon Stone, eso... Que nada, Escoita, non soñaría. No. Porque a mí unha vez, porque a mí pasoume unha vez que me di miña abuela, mira unha cousa, tu irmá separouse de teu cuñado, home que eu sepa, non, dime, logo soñeino, joder, tremendos sueños, tes que molan moitísimo. Claro que estamos rollo de soñeino. Non tuve unha pesadilla, no, soñeino. A señora sabe as palabras que utiliza, non é... Non é baladí. Pero para ela foi moi real, sabes? Logo soñeino. Logo soñeino. Tampouco lle dou pena. Lástima. Quería contar unha historia de meu pai. E dirás, meu co... Vas contar as especiales. Non, porque esas non me acordo, porque esas non me as contou unha vez. Me acordo máis hasta todos os días. Sempre conta meu pai que nun sitio no que traballou el de veterinario había un negocio que me foi moita gracia. Había un negocio que era pescadería e peluquería. Hostia, sí, señor. E dos negocios peores para xuntar. É que eu non sei que prefiero, que me cheire o peixe pescado ou que me cheire o pescado a laca. Caleo. Claro, pero bueno, podes aproveitar as mesmas tesoiras. As de cortar o peixe que as de cortar o pelo. Quedache un flequillo así, sabes, moi moderno, moi hippie. Contentes. Moi vasco. Moi vasco.
Ou tería, nese negocio terías un problema se veñen e che piden un rape. Non saberías como actuar. É que se pode facer a permanente a un salmón. Non? Claro, todos os peixes con peluca para vender máis porque te máis guapos. Maquillar unha palometa para ver si... A ver si... De exemplo, queres que che pinte os ollos como esta palometa? Hai algún peixe que ten cresta, os de peixes non teñen puta idea, pero Sí. Pero se puxo de moda. Pero faime gracia, este tipo de negocios e mezclas hai moitos en Galicia. Unha vez contaronme un que non sei se é pola zona de Viveiro ou tal, que era mueblería, peluquería e tanatorio. Pero bueno, este ten máis sentido, non? Sí, Que unha vez que maquillas, polo menos estache máis quieto, maquillalo tal. sí. Aparte é como todo o proceso, porque na mueblería Faso Fas a o caixa, cabaleito, claro. metes o morto no tanatorio, maquíllalo na peluquería, sabes, es el ciclo Sí. de la vida. O de la Entonces, muerte, máis ben. De la vida que dá dinerito e el dinerito es para vivir. Entonces, negocios que nunca deberían ir xuntos. Por exemplo, un sex shop é unha guardería. Unha iglesia é unha guardería. Unha tenda de armas é unha guardería. Que pasa cas guarderías que non se pode ter nada de lado? Que peligro teñen os nenos? Non se pode nin fumar, joder. Un estanco? Porque igual se rouban o tabaco. Es un puto nenos, me cago en Dios. Outros negocios que non poden estar xuntos. Un concesionario de coches e a Deputación de Ourense. Son negocios que non poden estar xuntos. Unha tenda de roupa de orquesta e un centro de tratamento de epilepsia. Eses dous que tampouco poden estar xuntos. É unha carnicería e un zoo. Porque Joder. daría Sí, no, daría Eso non. sospechas. Esta carne de coche está un pouco correosa. Que pasa? Outro, estás me ocurrindo a min un logopeda e a sede do PP. Eu non sei que pasa, é que todo mundo fala regular, joder. Sí, a verdade que sí. Por eso lle puxeron unhas siglas fáciles, PP. Porque se Rajoy ten que dicir PSOE, hostia, me cago, tío. Para meterte nos partidos según son as siglas, porque, hostia... Claro, que se junta acordos, porque algo que é como, hostia, isto como era, sabes? Bueno. Outro día, de feito, falando desto, outro día, tamén, joder, vamos, hoxe é especial Néutor de Pais. Non sei que estábamos falando de meu pai, bueno, estes temas que falas con teus pais, de cando morras, eu dixelle, cando morrades, non vos preocupar de nada, eu vos enterrar dunha forma barata este rollo de gastar 1 millón de cartos, tal. Vamos meter, dixenlle a meu pai, a ti vouche meter nunha caixa de vos. E quedome así, díjolle, non de Vox, de Abascal, non, de Vox das lavadoras. Dá lugar a confusión, sabes? Sí. Dime conta aí que é como, hostia, non pode ser. Sí. Que che vai vir a Porque Abascal a poñer unha lavadora ou unha nevera, imagínate. Sí. Aí mal, aí fixeron moi mal. Porque aparte, que creo que é unha marca alemana, o gallego non pronuncia ben o alemán. Polo que sea. O inglés, por exemplo, inglés, francés... Sí, a tope. Tampouco. O portugués mal tamén. No, xa o gallego regular, que é unha cousa que me flipa que Galicia é o único país no que se fala mal o propio idioma. Porque a min é o que máis me teñen dito que mal falas gallego. Eu que fago? E non o falo. E si, o de Vox é unha putada e sobre todo porque afundiron un imperio da miña infancia. Por qué? Que eran os dicionarios Vox que Sí. te regalaban unha mochila azul. É E verdade. afundíronos. Agora esa empresa nunca máis. Ahora non podes ir con esas enciclopedias pola calle. No. Que Claro que no. tiñas pensado, verdad? Sí, por supuesto. Hostia, a min un dicionario nunca me sobra, A min cando empezan a utilizar esdrújulas é como, hostia, pois non me viña vale aquí un repasito. Ai, falando desto, vou contar unha cousa. Que esta semana chega este fulano a traballar e dime, A ver que contas. Respeto. é que isto foi buenísimo, chega a traballar e dime, vin practicando no coche como imitar a Pedro Sánchez. É que hai que ser gilipollas. Hai que ser gilipollas. Vin practicando como imitar a Pedro Sánchez e fíxomo. E dime, pero só non sei dicir isto.
Hostia, porque vive moi cerca. Se tuviera que ir traballar a Coruña, levaba unha invitación de puta madre. A vivir ao lado non me dou tempo, hostia. Entón, podes facer a invitación para todos nós. Repito que vivo moi cerca. Tuve moi pouco tempo. Vamos a ver, espera, cal é a frase que sabes dicir? Bueno, no, ti día, nada, veña, dila e listo, xa está. Hostia, sabes o que pasa? Olvidaste. A ver, creo que... Espera, vou apagar o micro. Ahora está practicando con micro apagado. Olvidouse, puxo cara de sorpresa de que se olvidou. Está pensando. Vale, está practicando, tranquilos. Sí, está... Ai, está poniendo a cara seria, ao mellor. A ver, vou poñer unha vai allí, a ver. Ti te crees que así se pode practicar algo? Que teño que estar calado. No. Adelante, xa non me sale como me salía. Perdí... A ver, vou spoiler, tampouco lle salía moi ben aquel día. Que mentira, hostia! Si me dixeches, hostia, pues hasta te parece. No, sí, é verdad. Parece que esperaba máis. Eu non sei imitar. Quero dicir, a ver, para Raúl Pérez era unha mala imitación. Para Carlos Latre, quen lla dera. Que ojo, que isto quería contalo. Que putadón que che pase algo como lle pasou a Carlos Latre. Carlos Latre era o mellor imitador de España. Era como, wow, este tipo que... Ven outro que fai infinitamente mellor e é como, pois non o facías tan ben, A verdade que era... Joder, ese é un putadón, É como estar que a túa muller que estea convencida de que follas ben, que lle bote un piponazo dun do combo dominicana que te chega a casa en plan... Pois no. Esas cosas pasan. Esas cosas pasan máis a menudo de lo que parece. O que pasa é que non chegamos á casa e dicimos, pois non, pero na cabeza no. Digo, bueno, vamos a ver. Como era a frase? Eu non me acordo. Pero bueno, vouche dar paso. Telejaita vai imitar a Pedro Sánchez. Con todos vostedes, o presidente do goberno, Pedro Sánchez. Hola, soy el presidente del gobierno. No sé más. Hola, soy el presidente del gobierno. Hola. Buenos días. Soy el presidente del gobierno. Acompáñeme. ¿A dónde? ¿A dónde, Pedro? ¿A dónde vas a ir con Pedro Sánchez? Que es guapísimo. Pa' cama. A cama directos. A dormir, porque es socialista y un socialista no trabaja. Pues hay que dar invitación de Pedro Sánchez para quien quiera. Hola, soy el presidente del gobierno y les voy a decir que siempre que estén solos, mastúrbense. Es un mensaje del presidente del gobierno. Mastúrbense. ¿Qué? ¿Para ser un puto inútil? No ya he hecho una frase tan larga, tan mérito. Sí, joder. Vale. Pues aí queda. Ahora, importante. Claro, xa sabes que Luis Cera, cando necesita, o sea, cando necesitan un doble de Feijóo, chaman a Luis Cera, pois agora cando necesiten un doble de Pedro Sánchez, que che chaman a ti. Pero de voz. No, en gallego. Xa son moitos detallitos. Así nos ganamos cartos. Vale, ahora empezamos co programa. Hasta ahora. Bueno, quero dicir unha cousa. Eu non me meto en política e non me dá igual todo, pero que o presidente dun país sea guapo pareceme un plus, porque como todos son os putos inútiles, oye, polo menos, no. Porque podes poñer o telediario, quitarlle voz e diste, bueno, polo menos son cousa agradable. Claro. Foi a Estados Unidos e as chavalas en Twitter era como, joder, que é o pimoncito ese? Polo menos... No, é máis, ten unha cousa moi boa. Que engañas a xente e así atraes máis turismo, pensando que son todos cachondos e non. Hostia! Pero ven moito turismo pensando, hostia, que os homes españoles son así, no. Si é así o presidente do gobierno, que suele ser a peor callambra, como estarán os modelos? E os que salen na tele. E despois é unha porquería. Pero atrae turismo. É que o que non podemos ter é de presidente do gobierno a Pedro Sánchez e de presentador estrella a Jorge Javier Vázquez. Hai que mover eso, hai que cambiarlos. Eu digo cambiarlos. Que o próximo debate, que o próxima gala de supervivientes. Hola, soy el presidente del gobierno. Vamos con las nominaciones. Hostia, sería super guai. Sería guai. E despois, no gobierno, cando van ao congreso, Jorge Javier, en plan, bomba! Fala Vox, bomba! Pois a mellor cae unha bomba, cuidado. No medio do debate do Estado da Nación que empeza a sonar música e os ministros a bailar o chuminero. E
Lidia Lozano, el chumirano. María Patiño cantando por Manuel Carrasco. No dejes de soñar. Cando... Hostia, María Patiño daba boa vicepresidenta. María Patiño, Encéndese aquí a ver... cando os da oposición dixan cando ganemos nosas eleccións e María Patiño non dejes de soñar. Joder, esa es la España que yo quiero, joder. Ahí quitaba la bandera de España para el balcón, te lo juro. Dios. Tería que ir comprarme. Con cuidado de non equivocarme, que outro día estaba pensando, como é a bandeira de España? Roja, amarilla, roja, amarillo, roja, amarillo. Vou contar a historia. De neno... Hostia, flipas, esta historia é brutal. Espera, unha cousa, ainda non empezou o programa, por certo. Ora, sigue. Que os hai vales. O programa é secundario. Eu, de neno, moi de neno, vivía nun sitio que se chamaba Présaras e vivía como a 100 metros da escola. Entón, pola tarde íbamos á escola a xogar ao fútbol e ao baloncesto porque había canchitas. Eu tiña 4 ou 5 anos. Entón, íbamos os nenos todos da aldea. Como iba a ser con 4 ou 5 anos ti solo a xogar ao fútbol? Porque era unha aldea moi pequena, non había coches. Dios mío, estabas abandonado. Non che daban dar, se deixaban che o sol por aí. Flipas, non se podía ser máis feliz. Entón, iba á escola ali ao lado. Non existía protección de datos. Entón, estaban os exámenes, estaba o cheo cheo de papel reciclado, sabes? Estaba cheo. Entón estaban os exámenes tirados fora das personas humanas. Había nenos, eu tiña 5 ou 6 anos e había nenos de 10. E os nenos, hostia, están aquí os exámenes. E un dos nenos colleu os nosos exámenes e pensou, hostia, mirade este. Puxo a bandeira de España ao revés. Sabes, tiña a bandeira de España cas cores ao revés. Hostia, que serioso, non? Pega a volta. O tipo meu. Pero, hostia, quero che dicir, fixeron un examen. Que había que pintar a bandeira de España. No, bueno, aparte, xa estaba no contenedor. Como tiña que ser ese examen, Sí, nin os examen, quero che dicir, ese examen non fai nin José Tojeiro. Te imaginas, estaba a bandeira de España cas cores ao revés. Hostia. Como para non tirar, mira, eso no ni los leo, todos de arriba, toma. Ahora, creo que ese rapaz debía ser o neto de Beiras, polo menos. Non sabía nin como era a bandeira, ni le sonaba. Vale, empezamos co programa. Eu xa tiraría así. A toda pura chorrada. Que non, vai seguir sendo a pura chorrada, quero che dicir, é falar de cousas que me acordaron que van pasar estes días. Podemos falar de cousas que van fatal. Por exemplo, as túas relacións sentimentales. Ahora, gústame unha cousa... Pero a miña relación co psicólogo vai chapó. Porque lle pagas, claro. Claro. Non vou pagar yo aos outros, sabes que tal. Se puede. Sí, ten un nombre que non é bonito. Gústame que faz unha cousa moi guai. Gracias. Son malas, pero moitas. Non? Que son malos o que? As túas relacións sentimentales. Son malas, pero tes moitas. Tes máis sexuales que sentimentales, pero moita cantidad. Como os irmáns Rivera. Hai poucos, pero moi malos. O sea, hai moitos e moi malos. Non é todo mal. Dira, toma cansado. Se non che ver. Non, era ao revés. Tes moitas e moi malas, como os irmáns Rivera, que son moitos e moi malos. Claro, bueno, eu que sei. Veña. Quero che dicir, pa semana, mira que levamos escuitando falar deste tema un montón de tempo. Pa semana, é o Son do Camiño. O sea, pa semana, esta semana, porque imos publicar seguramente, non sei cando publicaremos este vídeo. Supoño que publicaremos mañá, entón. É que diríanche pa semana e eu quedei en plan, non sei que día, dúas. O sea, hoxe é sábado, pois o xoves empeza o Son do Camiño. Sábado, pero que número? Que número? É o que queramos, o 10, me fai moita gracia cando lle preguntas, estás na oficina ou así, e lle preguntas a alguén, que día é hoxe? E dixe martes. Vamos a ver, señora, usted se cree que non sei en que día estou? Dijo de número, hostia, pero entendemos, non? Que as persoas saben en que número están. Non che pases. Ves que me desoriento, Necesito saber día da semana.
Te lo juro. Bueno, hoxe é 10, sábado 10. Entonces, o xoves... Estamos grabando o sábado 10. Exacto. Non somos como a xente a que lle pagan que graban 7 programas nun día e despois non valen traballar. No, nós aquí gratis e Non semanas. lle metas mierda, non lle metas mierda a Paco Lodeiro, que si no, estaba lle metendo a Buena Fuente, sí, pero bueno. Vale. Que É sí, buena xente. fuente, te comprando un Paco. Dios, Bueno. Paco, Paco. Quero che dicir 10, vale, empeza o son do camiño. Eu creo que non hai tanta xente para tanta reventa que está vendo. Porque todos os días me sale un anuncio de xente vendendo entradas. Ti crees que se están comprando, que se están revendendo entradas que xa se compraron na reventa? Eso podría estar pasando, rollo, compro xa entrada na reventa e ahora la revendo yo outra vez. Porque non tampouco quero ir. Non me parece loco, non me parece nada loco. Si pode pasar en algún sitio, non son do camiño. Sí. Entón, arranca a época de festivais. Entón vamos a falar un pouco dos festivais e dar consellos á xente para cando vaya de festival. Para min o máis importante sería o tema da roupa. Para min é imprescindible. Sí. Planificar ben o teu look, o teu estilismo, ir así modernito, e despois o máis importante é non coñecer a ningún cantante. Quero dicir, ti non podes ir a un festival donde toca o teu cantante favorito. Eso está mal, fatal. Porque aí é cando pasas mal, porque, claro, ti si toca o teu cantante favorito, queres estar diante de todo. Entonces, non podes beber, porque senón te gana de mexar. E hai xente a que non lle interesa o concerto dese cantante e che vai molestar. Por iso, hai que ir sempre a festivais de concertos que non che importan o máis mínimo. Como a xente que foi ver a Coldplay. Coldplay. Como se di? Merda. Chris Martin. Chris Martin e outros monos que non conoces. É un consello moi bo. Eu creo que sí, É un consello moi bo. Eu non sou moito de salir da casa, pero fui a un festival con Doval. Doval, recordemos, un chaval que facía televisión na Gallega e deixou para ser funcionario, como ten que estar a cousa. Dios, que listo, é un hijo de puta, que listo foi. Dios o teña na gloria, desde aquí mandamos un saludo donde quiera que estea. Na súa casa, seguramente. No, botar. Bueno, a ver, foi un festival no que tocaban Lola Índigo, Maluma, todo lo mejor. Bueno, o Morriña Fest o ano pasado, non era ese? Sí. Non sabe nin calé. Era ese, non? Me vamos e eu fun. Bastante fixín. Paguei con cartos. Era Lola Índigo, Maluma, cosa desta. Puxémonos nun sitio e non nos movimos. Bueno, igual. A mí pasaba unha cosa moi graciosa. Normalmente nos festivales hai 2 escenarios. Primeiro toca un aquí, e pois tocan aquí. Neste só había un escenario. Sí. Só había un escenario. Entón tocaban este e depois puñan a radio. Tocaban este e depois puñan a radio. E eu entereime de que puñan a radio 3 horas despois e sempre pensaba, hostia, que ben tocan estes, claro. Que están tocando a radio. É que eso non se pode facer, joder, porque... Claro, hostia. Saber o que pasa, non? Claro. É como ir pa foder, botar un polvo e entre polvo e polvo poñer unha peli porno. Na comparativa vai a ser odiosa, sabes? En plan, hostia, mira, o que lle están facendo. Claro, por iso é importante este tema, non? Que non che interese moito porque ti estabas entretenido porque non che interesaba. Se estuveras loco por ver a Maluma, estabas aí. Entonces, eu creo que... Estaba loco por ver a Maluma, pero estaba máis loco polo calimocho. Claro. A conmoción. Porque non che interesaba. E vas máis tranquilo, vas ao cerveceo, ao tenderete dos brillis a que che poñan brilli por toda a cara. Despois... Sí, claro, moitos festivais. Hai tenderetes de brilli. É lo que penso, que a xente que leva todo brilli vai aos chinos tamén. Pero moitas veces hai tenderetes de brilli, sí. Que hai unha cola... Porque non se me informa. Home, porque hai unha cola de 3 horas que a xente paga 80 euros de entrada para o festival para ir a facer cola para que che poñen brilli. Así, hai un festival de brilli. No. Podemos definir o son do camiño como el festival del brilli. Sí. Eu paguei por ver a quen, por ver a chavala do brilli. Que chupán aí. E si, pero si tes unha boda ao día seguinte, vas maquillada co brilli. Claro, pero ti nunca che ten pasado. O sea, nunca viches eso. No. No son do camiño, creo que foi o ano pasado, non sei, ou hai 2. Había un puesto onde che maquillaban e che poñían brillo e tal. No pude ir, porque estaba sempre cunha cola. E de repente dixo, hostia, ahora non hai xente, vou. Chego ali, non, é que estamos cerrados, por tanto.
Por tanto. Despois, pasa unha cousa moi Vai, moita gracia, moita gracia que te estás queixando a muerte da cola que hai, de que como pode vir a xente a facer tal, e eu fun a cola, e o que che jode é que non che atenderon, non? Claro, claro. Por eso hai que ser precavido e levar o brillo da casa. Outro consejito. Despois, unha cousa que pasa moito, ir aos puestos da bebida que patrocina o festival, sabes? Que moitas veces é patrocinado por Jägermeister e ti vas ao tenderete de Jägermeister a ver se hai algún, porque normalmente fan jueguitos e regalanche cousas por participar. Entón vas ali a ver se hai un jueguito así algo fácil e o concurso consiste en subir polo monte arriba 85 km a gatas, pero ti falo porque che regalan un chupito por participar, porque é gratis. E non che gusta o puto Jägermeister e vai che dar unha hostia que flipas. Porque dache unha hostia. Entón, a xente encantalle... Gachache no aire, hai que contar que se nos corta a chamada cada 40 minutos porque senón hai que pagar, creo que 12 euros ao ano e eu non estou disposto a que me extorsionen. Isto de cara e ranchou outra vez a puro... Subeuse no coche na autopista, parou na radio de servicio a mexar e volveu a ganchar sin parar o coche. Perdón, pero sí. No, que quería dicir eu con este tema de ir ao tenderete das bebidas alcohólicas a facer concursos de andar a rastro, tal, non sei que, total, para que che den bebida gratis ou un chupito gratis ou algo que non che gusta gratis. E ao gallego encántalle o gratis. Quero che dir, a ti ao mellor nun festival regalanche unha camiseta que pon "Cajei por min" e a xente leva a posta cunha alegría. Sabes por qué? Porque lle regalaron. Teño visto xente... A mí eso gusta un pouco, ¿eh? A verdade é que é unha boa idea. Pero eu teño visto xente que a pulserita do Gadis, unha pulsera dun supermercado, e 200 persoas facendo cola para conseguir a puta pulserita. Quero te dicir, tamén vou dicir unha cosa, eu teño ido a festivales solo para coller o merchandising que hai en todos os tenderetes e despois marchar. Sabes, basta todas as cousas que son gratis, o brilli, a pulserita, o chupito gratis, e diste, aquí, por mí xa estaría, arranco. É que eu creo que vas a acabar facendo unha sección de festivales sin dicir nada absolutamente sobre a música. Ah, non, claro. Estás falando de tenderetes, de bebida, de camisetas, pero a música. Que música? Outra cousa que queria dicir, non fai falta que levedes a pulserita do festival posta 3 anos. Porque ainda hai xente que hoxe leva posta a pulsera do Son do Camiño daquele ano que viñera Rosalía, non sei se te acordas. Por favor, iso ten que ter máis infeccións que os camerinos dunha orquesta. A pulserita, chegades a casa, quitádela, gardádela de recuerdo, pero xa sabemos que facedes cousas, xa o vimos en Instagram, xa o sabemos. Claro. Non fai falta que andes por aí. Ademais que a xente pon xa nas mans de que se ve, sabes, que se vexa ben, arremángase. Sí. Non fai falta pasar ese traballo. Ti tes un amigo que non vai a festivales e estás tomando algo con ele, está así. Tes un que vai a festivales e está tomando algo e está así. Sí, nas fotos salen así. Fano moitos chavales tamén que teñen reloj. Os chavales que teñen reloj salen nas fotos así. Que é como... Vamos a ver, si tes un reloj como... Como xe dir? Por 20 euros tes un Casio, tranquilidade, José Luis. Si tes un reloj, non salades así. Salide así. Axuda. A xente leva a pulserita do festival para fardar. Se vos deran unha pulserita por follar, non a quitabade nin para o tarde do vosso pai. Que pulserita de... que un polvete, chavales. Recomendo que os puticlus empecen a dar pulseras. Nada máis entras na pulserita de Club Ladies, aí vamos. Esa quitada, hijos de puta, esa quitaba de noche a casa. Oxe, no coche xa, me cago. Vou dar uns consellos para festivales. 1. Camisetas hawaianas. 2. Brilli por todos lados, polo pelo, polos ollos, por todos lados, polo cu, por si acaso. Despois, gafas de sol. Para o día? No, para a noite. Por que puxose de moda esa porquería de andar con gafas de sol por a noite entre as influencers? Non sei se vistes. Puxose de moda ahora, nos 90, cando había pastillas por todos lados. Pero era outra movida. Bueno, si era outra movida. Si. Os influencers non se drogan, son así de gilipollas de nacimiento, e os collóns. Non é tan tonto sin drogas. Doping de gilipollez. E outro consello último e máis importante, ide 15 días antes ao recinto onde se vai facer o festival e enterrade unha botella de licor café.
Buen Ese é o meu consejo. consejo. Anotade onde enterraste. Claro. Vai estar o Monte do Gozo cheo de palas e buratos así levantados, en plan, moita toupeira aí, Se vai Víctor Fábregas, leva a escavadora, porque non chega a nadie. Dios, hombre. Que, por cierto, falando de música e tal, No, de música non falaste, non dixestes unha palabra. e tampouco vou falar de música, vou seguir falando de porquería, porque di Willy Bárcenas, o cantante de Taburete, hai xente que escoita Taburete a escondidas. Entón quería falar un pouco deste tema porque a min pásame que eu en Spotify teño listas de reproducción e listas de reproducción ocultas. Aí nin as vexo porque é como, igual me dá un poquito de vergüenza, sí, non me escondo. Estás dicindo que escoitas a Taburete. No, a Taburete xusto non. Pero outras cosas, muchas. Que non voy a decir aquí. Hostia, mira quen é a persona que escoita Taburete en España. Bueno, No, a Taburete non, pero eu que sei. Lérica. Bueno, non, iba a dicir as cousas que... Lérica. Ves? Lérica sí que o escoito está na miña carpeta de oculto. É verdade, aí vou de cara con iso. Despois... No ordenador tes unha carpeta que pon porno, dale, sin problema, e despois a de Lérica escondida aí. Que non a guarra, que vexen... Non é guarra por ver porno, é guarra por outras movidas. Que dixo Willy Bárcenas? Podemos repetir. Que hai xente que escoita Taburete a escondidas. O sea, o fulano, claro, como que están oprimidos. Cancelados. Son uns pijos de Madrid con cartos a dolor e están oprimidos. Hai que esconder Taburete escondido porque está moi mal visto. Entonces, eu creo que isto é como se fora a guerrilla. Taburete é a guerrilla. Hai que andar ocultos, hai que andar, sabes, hai que andar por aí detrás. Son un movimiento de resistencia. Que pasa que eles en vez de atentados fan conciertos. En vez de esconderse no monte, en Zulus, escóndense en chalés da Moraleja. Con todas as comodidades, pero eles están escondidos. A ver se esconden para fumar porros e non porque a xente este en contra deles. Como va a fumar por favor? Esconderase para tomar gin tonic de cardamomo. Eso puede ser. Eso puede ser. Os guerrilleros van en jeeps, os da guerrilla de Taburete van en carritos de golf. En vez de Kalashnikov teñen xixas. Eso non sei o que é. Ai, esta puta mierda de fumar os pijos. É que fumou o pío. É que eu como nunca probei. É que a miña sorpresa é unha porquería. Porque eso limpia, no cambian o de chupar como é o tema. Sí, cambian de chupar, sí. Cambian chupatí, sabes? De repente ahora a señorita preocupalle chuparse con que cousas. Ahora, acordoulle agora de repente. Non, perdona. Eu non chupo, a mí que me chupe. Eso é para fumar. Pois corramos un estúpido velo e vamos a... Claro, os da guerrilla van vestidos de camuflaje. Estes en vez de ir vestidos de camuflaje van con pantalón de pinzas e camisa. E chaleco. Tamén, claro, tamén e co jersey así por riba, aquí atado. Claro. Tamén se camuflan, pero entre eles. Claro, os pijos non se distinguen, por iso acaban follando entre irmáns. En vez de pasamontañas, para que non nos reconozcan, póñense botox. E así tampouco sabes quen son. Digo, que entera, que non creo. Que cuidado co botox. Que quero dicir unha cosa que estou vendo porque chegou a Galicia o botox. Estou vendo, este é o teu tema, perdona que me meta no teu tema, despois o dou a miña opinión. Eu a tope con que cada un faga o que queira con su cuerpo, sobre todo se o que quere facer con o seu cuerpo é deixarme que a folle. Eu a tope con eso. Cuidado co botox. Porque estou máis guapa. No, estás máis estirada. É dicir, justa unha expresión. É dicir, a mí gústame que cada un faga o que queira, eu estou fago personal. Gústame que as persoas poidan expresar sorpresa. E estou vendo en Galicia persoas que eso non o poden facer. Pero vou dicir unha cousa. Pero hai xente a que lle favorece que non che, o sea, por exemplo, a ti favoréceche que unha chavala non exprese sorpresa, porque así cando te desnudas
vai quedar inmóvil, entonces para ti mellor. Mentira. É asco, non sorpresa. Porque a sorpresa é pa ben ou pa mal, nunca lo sabemos. O A vatos, sorpresa é... o vatos quita che gana de vomitar, porque entonces... Sin botar na Jorge, así. Pero entendes o que digo, non? Hai Sí, sí, xente sí, que... sí. E claro, sempre pensamos, que con Matamoros? Eu que sei, famosas nivel... E estou no vendo en personas de perfil moi bajo e que de E moi repente... jóvenes, verdad, tamén? Sí, Sí. que me sorprende, que é como, tes aquí unha liña e tampouco é. Que si que repito se o queres votar, eu a top, cada un que faga o que lle sala dos collóns, mentras a mí non me coste cartos, que o faga quen queira. Se o fai Alfonso Rueda, aí xa me jode. Pero mentras lle con os vosos cartos, facendo que me sala dos collóns. Hai que ter Agora, cuidado, porque eu conozco a un chaval que parece el conde Drácula. te lo que ten- follaste igual, claro. Vale, o que sea, porque me gustan las películas así un pouco. Sí. En plan, los jueguitos, en plan... Que conoces algún que se parece ao conde Drácula? De tantos vatos que se meteu, sí, e a xave, quedou así A que, estirado. a que todo o mundo pensou que cando empecé a falar de Botox estaba falando de mulleres. Ah, E no. non, eu estaba No. falando de todo, de personas que se están botando botox Sí, e sí. non hai expresións. Que é o ácido hialurónico? Explícame. O ácido hialurónico é... porque o vatos o que fai é que mételo, imagínate, aquí na frente, pois o músculo da frente queda inmóvil, sabes? Por eso non arrugas, porque queda paralizado. Eso é o que fai. O ácido hialurónico... Paralizado pero duro. E a miña teño que marchar un momento. O ácido hialurónico o que fai é como rellenar. Sabes, imagínate, pois pos ácido hialurónico nos labios para aumentar, pero eso, o ácido hialurónico xa é unha cousa como que ten tamén o corpo e que se chega a absorber polo corpo, entón hai no que botar máis a menudo durante a vida, non che dura para sempre, en principio. Tamén che dixo, tamén dicían que non duraban para sempre os tatuajes estes de te duran 8 años, este que había nos 90, nos 2000, sabes? Miña irmán ten un tatuaje que fixo no 2000 que lle dixeron, vai che durar 8 anos. Desto, imagínate, 23 anos. Entonces, pues... Pasou yo mismo con teu cuñado, pensou que era para unha temporada e aí está aguantando. Entonces, o ácido hialurónico reabsórbese e hai que volver a puñelo. Sí. En Telecinco debe haber surtidores de ácido hialurónico. Venga, outro. Pois eso, que é bonito que a xente poida expresar sentimientos, non? Ca cara. Sí, a verdade. Ou non. Eu para que me meto nesta lista? Pero que me vai moita gracia según que personas. Porque me vai moita... Que isto era onde quería ir. Perdona que che estou liando, se o programa non vai valer para nada, lo siento. Que hai personas que se botan esas mierdas a dolor e están, claro, guapísimas e depois sacan unha foto e poñen sin filtros. Home, non, sin filtros sí, pero aí hai máis traballo que nos agrada a familia, amiga. Que me estás contando de sin filtros? Tal cual. E agora sí que o dixen por unha muller en concreto. No, pero é verdade. Porque sí, é verdade. Depois eu vexo-me que dou puto asco, pero non é tanta a diferencia de asco con según que outras persoas. No, pero claro, iso é un pouco como se, imagínate, Carmen Lomana pon unha foto en pijama, ten un pijama de Chanel aquí en pijama, e non é o mismo que o teu puto pijama do Primar. Xa, home, xa, pero... Claro. Hai que ser cabrón. Non lle meter complejos á xente. Sí, eso estaría ben. Eso estaría ben. Claro, é dicir, bota o botos que queiras, bota o ácido hialurónico que queiras, pero despois non me fajas a trampa de estou guapa sin nada, no, sin nada, no, sin nada, no. Estás guapa, nada, no. Si estás guapa, estás estupenda, ahora sin nada. Con 3.000 euros. Claro, o filtro de Instagram é gratis, podemos acceder todos. Os 60.000 euros que le habrán botado pola cara, no. Oye, falando de filtros, quería falar da boda de Kiko Matamoros. Hostia. O sea, de filtros, de operacións e tal. Porque claro, eu son como Ferreras, só dou información que lle importa á xente. A boda de Kiko Matamoros. Moita xente dirá, moitos dos nosos followers e xente que nos escoita dirá, tal, non sei que. No, vamos a contar cousas que vos interesan. Porque isto é corazón, pero é cremita, porque empezar. Hai unha pelea nos cuartos de baño entre Antonio e Carmina. Non é Carmona? Carmina. Bueno, non sei.
o tipo entre Antonio Carmona e Alejandro Nieto, que é un tipo que foi a Isla das Tentaciones, pois casi pegan nos cuartos de baño. Ti dime se isto non pode ser a boda de Kiko Matamoros ou do teu primo de Carracedo. No, o meu primo de Carracedo, se queren pegar, péganse. Non fan a mona. E casi pegan, se queren pegar, péganse, non hai ningún problema. Vale, son dúas monas. Claro, este rollo de estes agáchanse no cuarto de baño. Non. En Galicia peleamos diante da xente. Por qué? Hombre. Porque así facemos este rollo de agárrame. Agárrame que lo mato. E non vas matar, pero así parece que é porque non pegas porque a xente che para. Sabes? Vou dicir unha cousa, cando alguén di agárrame que o mato, hai que agarralo, coño, que a veces ves a xente en plan agárrame que o mato e non te estamos agarrando ningún peo. Queredesme agarrar, hijos de puta, sodes amigos ou que sodes, hostia? Pois, isto, unha. Depois, tamén está feo pegarle a persona que está drogada sempre, pero bueno. Hostia, Antonio Carmona, me cago en Dios. Non se acorado por outra cousa. Espera, que dicir unha cousa, que tamén é moi importante non pegar nos baños, pegar onde haxa público, por si perdes para que te saquen. Porque si perdes, pues, unha vez que caes ao chan estás moi jodido, e hai hostias, entón se vean que haxa xente pa, bueno, veña, xa está, deixa estar. Pois sí, é máis, o sea, aquí sí que son máis fan das voltas galegas, porque o máximo que pasa no cuarto de baño é que te follas a un camarero. Non, así o máis loco. Mola porque ti, claro, tendo a posibilidade de follar, non faz a outra cousa que se vai no baño, claro. É por eso estaba Antonio Carmona no baño, que de necesidade de mixar non tiña, pero tuvo que ir ao baño polo que fora. Pero, unha pregunta. Ti eres camarero dunha boda e pillanche follando no cuarto de baño cunha invitada. Iso é motivo de despido ou é parte do traballo? Se é en Chicolino é parte do servicio. Se é a novia, está ben feito, porque tens que cumplir todo o que queiran os novios. Se é unha invitada cualquiera, xa depende no momento no que o fagas. Se é na barra libre está ben, porque non che tocaba. Se é repartindo marisco, estás despedido. Claro, porque ese momento é un momento santo, non se pode interrumpir. Claro. Por exemplo, se é cando están botando a carne, que xa non quere ni Dios, que a carne nas bodas botes por botar, aí podes follar o que quieras. De feito, normalmente é carne podrida, porque como sabes que non vas, ou de plástico, sabes que a xente non vai comer. Entón xa é atrezo, é decoración. Por ali a xente... Que sempre hai un que di, como tamén. Sí, moncho, sí, pero non é un orgullo vomitar de comer. Vomitar de beber, sí. Como te fijas en quen é a máis guapa ou o máis guapo dunha boda? En como menea a servilleta cando entran os novios? En plan, ou... sabes, depende. Claro, ese é o bo. Ese é o bo, que vai logo, non? Con dúas. O que chega dándolle as servilletas ao aperitivo. Que xa di, vamos! Na iglesia, non, o que chega a iglesia, en plan, tranquilidade, ainda non é agora, tranquilidade. Cuidado, porque en Galicia vas a comer pinchos antes de ir para a iglesia, xa estás bebendo vermú antes de ir para a iglesia. E depois chegas ali, non entramos, tomamos unhas birras, e ai, me cago en Dios, que vou chegar completamente borracho. A boa para cá o coche no restaurante e estou borracho. O sea, vamos a controlarnos un pouco. Eu estou a tope como beber, pero eu teño unha capacidade limitada, por favor, non podemos... É que me fai moita gracia que Algo de orden. Rueda, pon orden, hostia, que eu non puedo máis. Estou enfermo, joder. Enfermo de que de beber, me cago en. Do estómago, de teño destruído todo. De que será? Dime un médico, de que te... Por que te pasaría isto? Non sei, mala suerte que hai unha vida. Vale. Joder. Que máis queres dicir disto? Que teña máis fígado no congelador que no corpo, eso que queres dicir. Que nas bodas en Galicia pasa unha cousa moi curiosa. Que en principio, vou a falar de clichés. Veña. O cliché sería que nas bodas as mulleres estean máis contentas, de un cliché machista, de repente, que as mulleres están contentas porque é un día tal e aos homes que lles dá igual. Ese é o cliché. E en Galicia pasa ao contrario. Bueno, tampouco ao contrario. As mulleres están contentas porque é un día de festa, pero os homes están pletóricos porque non lles tocou a eles. Están os tipos... ¡Vamos! Os homes están asalvajados. Porque é como si
se sortea tocar e ser o presidente da mesa electoral o día 23 e ves que lle tocou a outro. Xa non me pode tocar a min! Hoxe estou safo, vamos! Tal cual, tal cual. Que é curioso, non? Porque as bodas en Galicia xa empezan a... O sea, ás 10 da mañá non sei por mellor cousa a xente que aparecer na casa dos novios. Para que? Para beber. Sí. Non? A tope, sí. A tope, a fuego. Joder, ves a novia que se está vestindo, que está poñendo as medias, ten que estar o pai servindo aceitunas e empanada, e vermús, sabes? Que é como, joder, pero non tenedes tempo de comer de beber durante todo o día. Pero non, parece nos boa idea. Ás 10 da mañá. Sí. Non. Vai moita gracia o rollo de poñer pinchos para disimular o alcoholismo. No, quedamos para comer algo. No, quedamos para beber. Pensaba que somos gilipollas aquí, que hostia. Despois, que normalmente é a novia que ten que chegar tarde á iglesia. Sabes, é a última en chegar, o sea, non é que chegar tarde, que a novia ten que ser a última en chegar. E de repente... Sí, é protocolo. É protocolo, diría o Carmen Lomana que é protocolo. Entón, ti estás chegando á iglesia e de repente ves o coche da novia parado nunha esquina. Por qué? Porque falta un invitado. Quen falta? O novio. Porque aos amigos non se lles ocorreu mellor cousa que leválos de despedida a noite anterior. E recordemos, de despedida que a mellor xa tuvo outras dúas despedidas antes. Pero a noite anterior é outra movida, eso tamén hai que facelo. Que se fan salvajadas, a noite anterior, antes da boda. O sea, só non che algo de que se faja así, porque eu non estou moi posta nese tema. Non sei contar isto, porque teño un problema aquí. A veces contas cousas, non é a veces contas cousas e a xente pensa, hostia, que boa idea, vou non facer. Veña, conta, xa se o paga ou non. Por aquí é moi común atar o mozo a un árbol, ou a noite antes da... A noite antes da... A noite antes da boda, emborracharse e atar o mozo a un árbol, o que se vai cargar. Si é con cinta americana, mejor. Bueno, pasado de non chegar un novio á boda por culpa disso? No, sempre chega. Bastante tarde normalmente, con unha cara asquerosa, pero chega. Canta xente con datos que fixera iso. Bueno, non quero hablar disso. Entón, falamos de que outra vez quédase a noite anterior á boda a beber. Beber. A beber. Claro. Vale. Despois... Non criticamos tampouco, informamos. Despois, gostei moito tamén o grupito de amigos que normalmente son os millores amigos ou as millores amigas que non entran na iglesia porque quedan fora, porque sempre... Isto é Galicia, recordemos. Entón, sempre fora dunha iglesia hai un bar. E os invitados quedan fora da iglesia, non ven a ceremonia, non ven como o seu mellor amigo ou a súa mellor amiga se casan. Por qué? Para beber. Por beber. Agora vou te dizer unha cousa. Non ves a tua mellor amiga casarse, como tampouco a ves operarse de apendicitis. Quer dizer, as cousas malas prefieres non velas. Que xa as contará, pero velas é feo. Dirías así que hai algúns personajes típicos nas bodas. Hai un fulano nas bodas, na maioría, disfrazado, repartindo galletas, unhas galletas así blancas, bebendo un viño ajuao. Normalmente está no altar, pola parte da lá. Que personaje, O cura, non? E sobre todo aquí en Dodro últimamente pasa que sempre hai un cura que quere ser cómico, sabes? Que pasa a misa facendo chistes e meténdose cos novios. Que diste, contratei a un cura ou contratei aos tonechos? Non, é un cura porque fai... Neste caso é cura porque fai gracia. Bueno, os tonechos eran un pouco... O cura é o monajillo tamén, porque un era máis pequeno. Despois está o padriño da boda, que cando podemos dicir, ás 2 da tarde xa leva 15 gincás de limón e dico que lle fixo mal foi o bogavante. Ai, é que a mí o marisco síntome fatal. Traje un pouco de limón. Iso foi o que me matou. Despois está o cuñado, que o punto da carne, mal, demasiado sí. Cruda. Demasiado cruda, isto está moi pasado. Pero bótame 4 ou 5, sabes? O viño. A mí vai moita gracia. Aquí hervieiras non se chapan. E ten cunchas así, hasta aquí. Este viño é unha porquería. Caballero, relléname aquí o vaso. O viño debe ser barato. Todo está mal, sabes? Podes dicir unha cosa das bodas tamén. Podemos parar que a vaina esta do camarero que te ten que servir viño? Podemos volver a deixar as botellas na mesa, por favor? Porque despois
Si é peor para todos, sobre todo para o camarero, que cada vez que che ven botar ten que aguantar o chiste de bota, que me non bebo, bota ya tamén, bota non sei que. Deixa dar botella. Bota máis, bota máis. Non saberá o camarero que ten que podemos, botar. podemos aplicar xa, sacarnos as caretas, ver que somos gallegos e en vez de deixar na mesa a botella, podemos deixar un pipo de 16 horas, como é o que hai que facer dentro da vida. E non andar a botellitas, que parece toda tontería. Estamos xogando con ele. Outra cousa que hai moi... Rueda, me cago en Dios, mírame por esto. Outra cousa que hai moi típica nas bodas de Galicia é o DJ que se lle dá por falar e facer jueguitos. Que estamos nun campamento de verano. Home, unha bachata que quero sacar a bailar a madriña e déxateme de rollos, joder. Eu fixen marginaxe en algunha boda que en cuarto de leso. Me cago en Dios. E despois sabes o que me jode, porque eu cando hai unha persona que está mal da cabeza, como ese DJ, el DJ animador, profesor de zumba, que como non lle fan caso na casa, quere que lle fagan caso os das bodas, que hai? Sempre xente abaixo. Este DJ é a polla, pásalo que nin Dios. Sabes quen é a polla? O camarero que estaba servindo gin tonics. Ese sí que é Dios. E non este mona que non sabe pinchar unha canción e callarse la boca. Que é o que tens que facer, hostia. Ahora a man para arriba, ahora a man para baixo, ahora que canten las solteras. Bueno, eso está ben porque sinteras ti can. Pero é verdade, joder, me para arriba, para baixo, para outro lado, para... Pero sí que... Xo sei, veño un chándal, Hostia, é que me cago en Dios. Despois hai outra cousa. O grupo de amigos que... O grupo de... Acabastes. O grupo de amigos. O grupo de amigos que a noite anterior atou ao novio a un árbol. Que non entrou na iglesia porque preferiron quedar a beber vermús. En vez de ver a ceremonia. Que collen e que fan? Pois son 15 ou 20, porque son os do equipo de fútbol seguramente. Entón regalan ya aos novios unha freidora de aire. Que sí, costa 200 euros. Pero me cago en Dios, son 15 ou 20, hostia. Sabes? Ti te crees que os novios son normales e poñen aí debaixo da invitación o código onde hai que ingresar cartos para que tú lo sepas, por información, a modo informativo. Como podes ser tan pobre, eres tan pobre que non sabes nin o concepto número de cuenta? É que non lle entraba na... Número, o código debe ser un código QR e escaneas e envías un vídeo. Pois non é mala idea, cuidado. Poñer nas mesas un código QR. Ala, tío. Os do fútbol sempre regalan pasta buena. Non me critiques os do fútbol. Tenemos moitas cousas, pero somos pagadores. Borrachos e sucios, pero pagadores. Eso non vai. Despois, ese grupo de amigos que están borrachos, que casi non hai boda por culpa deles, que che regalan unha puta mierda, que fan? Gastar 500 euros e coller un trator de arroz. E chegan ali á salida da iglesia e botan os novios por riba un trator de arroz. Cando a novia dixo, non quero arroz, quero pétalos de flores. Pois eles botan un kilo de arroz. Ainda hai que suba ao campanario e botarche por riba. É verdad. Pétalo aí lá a noite, pero aquí vai haber arroz. Unha cousa. Recordemos o arroz, hai que tiralo a dar, Non é para arriba. Mas como a mal. Outra cousa. As novias que se cabrean porque lles entra arroz polas tetas, non vos casar. Eso é verdad. Non. Joder, que me entrou arroz. Pa que te casas? No. Por que te casas? Cando te casas... te levas arroz no pelo. Vas con todo. Quero dicir, ti cando te casas... Tens que ir con todo, vas con que che tiren arroz, vas con que vas ser infeliz, vas con todo. Vas con que hai que bailar unha conga, son cousas igual de importantes a infelicidade como a conga, iso vai de la mano. De feito, o Vaticano non convalida ningún matrimonio que a novia non saque arroz das brajas ao chegar á noche de bodas. Se non faz así, é sona, como se queran canicas, non está. Unha cousa que saberás ti de primeira man. Ti nas bodas sempre hai o típico amigo solteiro que vai metendo fichas a todas as convidadas, pero ao final acaba liándose ca abuela. A abuela da novia. Perdona. Eu sou o típico invitado solteiro que vai e se emborracha tanto que non é capaz nin a ligar, nin a intentalo. Xa non a conseguindo. Outra cousa que ten que ver sempre nunha boda gallega, como sempre, 35 platos de comida, os pinchos. E despois xa falamos de sentarse de comer, que haberá 250 ou 300. Pode dicir unha cousa. Os pinchos non son comida. Repito, os pinchos non son
comida. Poñemos moitos pinchos e despois dos platos. No, os pinchos non son comida. E isto que fan agora os restaurantes que che dan un menú e, Dios, casi o tes que desdoblar. Así, só vai un menú e empeza. Taca, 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 taca. No menú non se poñen os aperitivos. No menú ponse aperitivos. E pode... Non, porque ponche 35. Onde había todo isto nos aperitivos? Que cojones é iso? A mí marisco, pome, langostino, cijala, nécora, bogavante. Eso é o que hai que poñer no menú, non os aperitivos todos. Unha cuchara de mango con anchoa, metia polo cu a cuchara e sacas merda. Joder, non se poñen os aperitivos no menú. Que parece que comestes aquí e dices, digo, a puta mierda. É verdade, te razón. Despois, importante, barra libre de 7 horas, que parece unha rave destas de Valencia que non se acaban nunca, pero ao final tens que meter 7 horas máis. Por qué? Porque a xente non se cansa. Como ten que ser un país no que contratas unha barra libre? No, o sea, que contratas unha barra libre e vai por horas, non por botellas. Ti daste conta? Porque as botellas non se dan contado. Como se nota que reinou Juan Carlos I? E moi bien reinado. Neses aspectos estamos primeira potencia mundial. Eu fui unha boda e ao acabar a barra libre, unha barra libre potente, de cubata, fomos beber para un garaxe. Pero todos, que parece cousa da chavalada. No. Ali había personas de 80 años tomando cubatas. Tomando solarios. Tamén moi típico acabar de estar, que pode acabar unha boda, imagínate, ás 9 da noite acaba a boda. Hasta as 3 da mañá de barra libre e ahora imos á festa ou que? Hombre, non se duda, hai que ir hasta unha festa. E a min dá-me pasado de ir a unha boda, estar de vermú, bebendo, ás 10 da mañá, estar ao mediodía bebendo, estar á noite bebendo 7 horas de barra libre, e ao día seguinte chegache un WhatsApp dun amigo que pon: teño sede, vamos ao bar. E ainda van outra vez á taberna ao día seguinte e beben 15 cervezas. Sí, señor, este é o país que queremos. Pero, ojo, cervezas. Que xa é como... Xa é de tranqui, de chill. Imos de tranqui, son cervezas. Levas 2 caixóns, José Antonio, de cerveza. Todo isto viña a boda de Kiko Matamoros, por diante. Hostia, verdad, Kiko Matamoros. Continuamos. Kiko Matamoros, recordemos que se casou Kiko Matamoros celebrou a boda e a muller a primeira comunión. Aproveitaron a ceremonia para fazer outra cosa. Creo que Kiko Matamoros é un vampiro. Sí, porque pasa que o vampiro quedaste según cando che mordan. Se che mordan con 20 anos, tes 20 anos, se che morden con 30, tes 30, e aquí con Matamoros morderon de cadáver. Entón quedou con cara de cadáver para toda a vida. Que me fixo moita gracia un titular da boda de Kiko Matamoros que di: a todos nos dá mucha pena que Anita non este con nosotros. Anita é a filla de Kiko Matamoros. E Anita... No, Anita non morreu. Anita estaba en Milán. Hostia, Anita! Quero te dicir, Anita, a ver si un poquito de tranquilidade con cousas, Outra cousa que me fixo moita gracia a boda de Kiko Matamoros é que casaron no Hotel Ritz e están indignados cos invitados porque roubaron cousas. O sea, foron ao Ritz os invitados da boda de Kiko Matamoros, como cando vas a un hotel, sabes, que colles o xabón, o peine, a diferencia que aquí colleron un xarrón de 1000 euros, copas de plata, sabes, que eu en principio non son para levar para a casa, pero bueno, eu, vou dicir unha cousa, eu se fora ao Ritz, en vez de roubar xarróns e flores, roubaría un camarero. Danlle menos valor, E faiche moito máis servicio. Claro que son invitados da boda de Kiko Matamoros. É dicir, ti podes poñer un porco nun palacio, pero sigue sendo un porco. É dicir, isto... Seguro que estaban polas mesas dicindo: si non é para roubar, que lle poñan unha cadea. Ala, pa aquí, tragas. Que en algunhas bodas danche a firmar un libro. Sí. Deixando claro que é como un enterro. Hai que firmar un libro. Aquí yace José Antonio. Unha cousa. Non che está dando a sensación de que últimamente se está casando xente e están tendo fillos por riba das súas posibilidades? Sí. Non, en plan, como que está todo o mundo tendo fillos e casándose a vez, tranquilidade, quero te dicir, non van a acabar os curas, non se van a acabar os curas, non van a quitar chicolinos, se nos organizamos, todos podemos casar e ter fillos, non vai haber problema, pero hai que ter sentido unha organización, joder, porque senón, hostia, van ter máis traballo os curas para casar xente que para coladeiro, joder. Sabes, que está aí todos os días a ver se dá o bote, nada, nunca vai ser infinito eso.
Non, porque estaría moi gracioso un cura que che dixera é correcto. O que me pasa a min é que se está casando xente que non sabía nin que tiñan pareja. O sea, non sabía nin eu nin eles. Fai moita gracia porque estás moi sorprendida de que como que parece que ahora todo o mundo se casa e todo o mundo ten fillos. Estás descubrindo que é ser adulto. Claro, Carliña, con 22 anos é raro que xente se casa e tiña fillos. Pode pasar. Pero tens que ser futbolista. Agora, Joder. empezas a facerte maior e claro que hai máis bodas e claro que hai máis ter fillos. Pero que escoítame, está tendo fillos, por exemplo, xente que eu non sabía que tiñan o conocimiento todo. O sea, eu pensei que había xente que non sabía e non tiña a capacidade de reproducirse. Porque, de Pero- repente, somos todos tontos, pero para eso danos. Sabes? Que hai xente que suspendeu todas as asignaturas de primaria, me cago en Dios, pero o trimestre de Ciencias Naturales, onde se estudiaba como se foi, eso aprobaron, non? Hostia, isto atendimos. é que Ora, dá non, vontade. coita, non atendemos a Ciencias Naturales, la reproducción, el hombre, la mujer, como se foi, eso sí, pero polo carallo foche desa clase de puño preservativo. Hostia, hai que ir a todo, É que será pola tarde. Sabes o que pasa? Que non sei se Dios ou o Creador ou o Universo tuvo unha cousa moi ben pensada que puxo un mecanismo moi simple. Non hai que fazer ningún alarde. E dirán a cousa que xa ten a precaución de poñerse dura para introducir nun burato. E iso hasta os bebés saben que cuadrado con cuadrado, círculo con círculo, que di todo... Estuvo moi... Aí estuvo ben, Aí Non estuvo sei, eu ben. para min creo que hai que empezar a facer psicotécnicos para ter fillos, para casar e para todo. É iso, que ao final tiñamos un montón de programa preparado, pero enredamos, non sei que, e allá foi, bueno, pues mira, temos temas para a semana que ven, vale. Pero iso estaría, vémonos a semana que ven, seguimos en todas as nosas redes sociais, en todo lo que hai lo tenemos. Así que, nada, vémonos para a semana, con máis moviditas. Chau, seguís. A Ai, por frase. mí xa estaría. Chausillos. Chausillis.